Imaxes como esta dun rescate no entorno das piscinas naturais do río Pedras, na Pobra, volveronse repetir ata en 2 ocasións nas últimas semanas. Trátase dun espazo singular ao que cada ano acoden centos de veciños e turistas a visitalo. O incremento do número de visitas aumentou tamén o número de accidentes na zona, na maioría dos casos por caídas e escorregadas. É un problema que se aumentou por culpa da promoción turística que tuvo sobre nas redes sociais e nas páxinas web de turismo. Aumentou o turismo e aumentaron tamén os accidentes. Xente que vai con un pouco de inconsciencia, vai sen medidas axeitadas, como vai con chanclas, vai con nenos, vai en zonas perigosas. Nos démonos de conta disto. Este ano comezamos a preparar un plan de autoprotección para esa zona. Fai a principios de ano hubo unha reunión con diferentes grupos de operativos de emerxencias, no que estuveron presentes a Guardia Civil, Policía Local, Protección Civil, Bombeiros, Salvamento Marítimo, cando ven co helicóptero, para encauzar ese plan de autoprotección que sea un plan útil, pero por culpa da problemática do COVID paralizouse todo, para este ano non se pudo sacar. Nos últimos anos o Concello procedeu á instalación de cartéis e nova sinalética para advertir aos visitantes dos perigos que poden existir, na súa maior parte por imprudencias que en moitos casos acaban cun resultado tráxico. No, esa sinaléctica durou pouco, por desgraza. Sufrou vandalismo, solamente queda da sinaléctica o plano grande, o resto dos planos todos foron arrancados ou foron pintados ou quitados por nós polas pintadas ou polos problemas que tiña por causa do vandalismo. O Executivo pobrense non descarta introducir outras medidas para tratar de evitar este tipo de desagradables sucesos. Unha delas podería ser solicitar que a zona fora declarada como praia fluvial e así poder acceder a axudas para a contratación de socorristas. Ter socorristas ali sería unha ventaxa pro dos accidentes, porque terías unha intervención directa. A zona é moi grande, é dicir, sería complicado que o socorrista estivera ali no momento que vai que pasar ese problema, pero esas coronas de tempo de chegada ao lugar reduciríase moito e faría unha primeira intervención no ferido bastante, que lle axudaría bastante após a recuperación. Nos damos un chamamento para que se extremen as precaucións nesa zoa, que se ven moi masificadas que non se acuda. Temos moitos paraxes singulares para ir, que ainda que parece unha tontería, temos tamén moitos problemas co tema do aparcamento. Estamos aumentando a señalización porque ainda que estamos pintando, ainda que estamos poñendo señales, non se respetan. Isto provoca que cando hai un accidente, que cando pode haber un incendio, os equipos de emerxencias ou ter vehículos grandes non poden acceder. É un problema bastante grave porque xa se deron casos de quedar os camións arriba dos bombeiros ou de que non poder acceder os camións ou as ambulancias e ter que facer un transporte con moito máis risco para a persoa accidentada.